Ben, moi boa tarde, imos dar inicio a este pleno e, infelizmente, como acontece en moitas ocasións, imos comezar guardando un minuto de silencio polas vítimas de violencia de xénero. Damos inicio agora a sesión plenaria. Antes do que o desenvolvemento do propio pleno, hai tres intervencións, tres solicitudes para intervir diante do pleno. En primeiro lugar, falará Estrella Ferreiro Díaz, en representación do colectivo de pequenas propietarias de vivendas de uso turístico de Compostela. En segundo lugar, tiña solicitado a palabra a Plataforma para a Regulación de Vivendas de Uso Turístico de Galicia Previturga, mais comunicou a última hora que non podía estar, e falara daquela. En segundo lugar, a terceira das solicitudes, que é da Plataforma de Galeras, en nome de quen falará Pilar San Pedro Martínez. Entonces, Estrella Ferreiro, ten 5 minutos cando queira. Señora alcaldesa, señoras concelleiras e concelleiros, é obriga de quen representando a veciñanza fai da política a súa profesión resolver problemas no canto de crealos, que foi precisamente o que conseguiu a anterior corporación ao aprobar sen consenso unha esperpéntica e injustificada modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal, deseñada sen diálogo coas partes afectadas, cun contido que pracía a non moito se dis e que na actualidade ten recurso admitido a trámite polo Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. O 16 de febreiro de 2023 deronlle visto e prace a un documento que non acadou ningún dos obxectivos pretendidos, ao tempo que prexudicou, aínda que en distinta medida, a todos os actores sen excepción. Foi uns días antes do pleno, cando o PSDG e Compostela Aberta concordaron en non tramitar unha disposición transitoria que, cando menos, amortiguaría o dano ocasionado pola devandita modificación. Foi entón cando nos trasladaron que a solución chegaría da man dunha ordenanza reguladora dos usos preexistentes e que esta podería estar aprobada antes dun verán que xa petaba a porta. Foi daquela cando se comprometeron a dar licenza municipal ao maior número posible de vivendas. Foi nesas datas cando o cremos, foi entón cando nos enganaron. E nos dieron las 10 e las 11, e a voltas de reloxo pasou ano e medio para unhas propietarias que traballaron arreo nunha inseguridade e nunha situación de acoso inmerecido. Hai escasamente un mes, fomos emplazadas a unha xuntanza neste concello que semella ter instalados inhibidores de frecuencia para o diálogo e fomos informadas de que, de lo dicho, non hai nada. É dicir, que as prometidas ordenanzas quedaron en auga de borraxa, xa que agora non se poden levar a cabo por mor duns informes xurídicos. Preguntámonos e preguntámoslles por que non se solicitaron eses informes durante o ben longo proceso de aprobación da modificación. Preguntámonos e preguntámoslles como é posible que un arquitecto que ademais foi concelleiro de urbanismo
non soubera xa daquela que esas ordenanzas que prometía non se ian poder materializar? Preguntámonos, e preguntámoslle, señora alcaldesa, señoras concelleiras e concelleiros, se estamos ante un caso de ignorancia ou de mala fe, porque calquera das opcións dá un perfil ruinoso a persoas que teñen obriga de solucionar problemas, neste caso, o de 600 familias que nos guste ou non, tamén conforman a veciñanza compostelá. Que parte de responsabilidade teñen estas propietarias que finalmente reciben as consecuencias da mala praxe dos seus representantes? Propoñen para a aprobación unha ordenanza que, polo visto, comprace en bo grado ao empresariado hoteleiro, que mediante portavocía manifestaba aí uns días en prensa que polo verán normalmente completa aforo e admite competencia. Unha ordenanza que pode aliviar en certa medida aos que xa adicaban o aluguer estudiantil durante o inverno, mais as propietarias que investiron o que tiñan en adecentar vivendas, bastantes nun estado deplorable, se teñen a escasa fortuna de ter código postal no casco histórico, non poderán alugar en curta nin eses 60 días ao ano que coa empatía e altruísmo que os caracteriza nos conceden os propietarios das grandes cadeas hoteleiras. Señora alcaldesa, señoras concelleiras e concelleiros, en nome do colectivo que hoxe aquí represento, solicito desta corporación se promova unha nova ordenanza urbanística tendente a solucionar as eivas dun malfacer que derivou, por unha parte, nunha modificación orfa de xustificación e, por outra, na incompleta ordenanza que hoxe traen a pleno para a aprobación. Solicito tamén que nesa revisión anunciada dun plan especial que non está a conseguir outra cousa que o afogamento e a ruína do casco histórico de Compostela, contemplen a posibilidade de que as vivendas de uso turístico que xa estaban inscritas no REAT antes da modificación Pexón poidan seguir traballando. Moitas grazas. Grazas. Ten a palabra a Pilar San Pedro pola plataforma de Galeras. Ten 5 minutos, cando queira. Hola, boas tardes, señora alcaldesa, señores e señoras membros da Corporación Municipal. Eu, a verdade é que teño un texto que non sei se se vai a entender moi ben, pero bueno, como non sabía como tiña que facelo, vai así un pouco raro. Eu diría que non entendo os partidos políticos como axencias de colocación dos seus afiliados ou militantes, senón que penso que cando asumides unha responsabilidade pública o facedes como un servizo á comunidade. Este compromiso co público considero que vai máis alá de intereses particulares, familiares ou partidistas. Neste caso, na Corporación Municipal coido que é un compromiso coa cidadanía, coa cidade na que vivimos, que é a capital do país, que é patrimonio da humanidade, que leva en pé máis de 1000 anos mostrando a súa fermosura a propios e a extraños. Unha cidade que temos que manter e non permitir que ninguén a converta nun parque temático, nun territorio tomado por turistas, peregrinos e tendas de recordos que non representan a creatividade e a originalidade da nosa artesanía e da nosa industria, ou nun decorado de cartón pedra. A cidade ha de ser vivida por quen a conserva e vai seguir preservándoa para que cando xa non esteamos sigan vindo xentes de todo o mundo a coñecela e a disfrutala. Sodes os nosos representantes, lexítimos e democráticos, as persoas que eleximos para que defendades a cidade por nós, para que a coidedes e non a deixedes en mans de intereses espúreos. Temos que ser serias, porque outros e outras o foron antes que a nós, e o foron por nós, e agora temos que serlo nós polos que van vir. Queremos que sexades responsables asumindo a cota turística, porque necesitamos axuda para manter o que os demais tamén han de disfrutar ao longo dos anos que han de vir. Que sexades responsables limitando e regulando certo comercio que o único que fai é empobrecernos a todos e a todas, e tamén que limitedes e reguledes as vivendas de uso turístico na cidade.
porque isto lévanos a unha falta de vivendas para familias e estudantes, ao crecente despoblamento de residentes no casco histórico, ao peche do comercio tradicional, pero tamén a inseguridade que sinten as persoas maiores ante o cambio de veciños por xente descoñecida que entra e sae continuamente e a calquera hora, dependendo únicamente dos horarios aeroportuarios. E se temos en conta que non todos son legais, quen controla quen é a xente que entra e que sae. A capacidade de acollida non é ilimitada, igual que non son os recursos do planeta no que vivimos, e polo tanto pedimosvos, por favor, que sexades do partido que sexades, estedes donde estedes colocados, por favor, que pensedes na cidade, igual que pensamos nós dentro do vecindario. Hoxe mesmo, cando entramos no Obradoiro, ademais deste ruído, non? Que eu creo que é tremendo, porque nós non viñemos a facer ningún ruído, viñemos a pedirvos que, por favor, coidedes da cidade. Pero, aparte da xente que pode facer ruído, a maneira en que se ocupa o Obradoiro, eu creo que tamén debería chamar a nosa atención, porque se esta é a cidade que nos queremos, a cidade que amamos, coa que estamos comprometidos dende sempre e para sempre, eu creo que temos que cuidala e cuidala moito, non? Porque antes comentábamos, por exemplo, dunha veciña de Galeras que onte comentaba que xustamente a van sacar do seu piso porque o queren convertir noutro piso turístico, pero en Galeras, por exemplo, cando imos ao supermercado, moitas veces temos que sair sin comprar, porque está ocupado pola xente que está ocupando os pisos turísticos. E temos que decirlo dunha vez por todas, porque eu non sei quen controla, non sei quen sabe o que hai por aí, pero se ides ao supermercado de Galeras, veredes que aí é moi difícil comprar para os veciños. Onte mismo, por exemplo, na Quintana, estaba ás 10 da noite, estaba todo cheo de papéis, todo tirado, sucio, por qué? Porque a restauración acababa de recoller e quedou todo tirado, é dicir, veu o vento, levou os papéis e a cidade ten que mostrarse así de sucia e parece que estamos secuestrados pola restauración, que ao final de contas, cando imos mirar, non é tanto o que deixa a cidade, non é tanto o que aporta. Por lo tanto, eu creo que é cuestión de que vayamos vendo como se resolucionan estas cousas, non? E tamén se nos decía antes de entrar aquí, alguén nos comentaba que as asociacións veciñais necesitan información, é dicir, que cando se vai discutir algún tema, pois polo menos ter a información suficiente para poder opinar, non? Eu creo que nunca é tarde para entrar en razón, non creo que haxa ninguén aquí que non queira a cidade, porque vive nela, e esta é a hora de demostrar ese compromiso e ese afecto. Moitas gracias. Grazas. Pasamos daquela xa á orde do día. O primeiro punto é a aprobación inicial da modificación do pexón número 1 no ámbito da ordenanza especial 6, Xoán 23, Universidade. Despois do debate na Xunta de Portavoces, acordouse que este punto fose votado sin debate previo. Entón, procedemos xa á súa votación directamente, señor secretario. Ben. Aprobación inicial da modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal número 1 no ámbito da Ordenación Especial número 6, Xoán 23, Universidade. Votos a favor. Grupos municipais do BNG, Compostela Aberta e PSOE. Votos en contra. Non hai. Abstencións. Grupo Municipal Partido Popular. Apróbase. Pasamos daquela ao segundo punto da orde do día, neste caso é a aprobación inicial do proxecto da ordenanza que regula a comunicación ao Concello de Santiago de Compostela dos usos de hospedaxe asimilados á vivenda, tal e como acordamos tamén en Xunta de Portavoces, tendo en conta a importancia deste tema. Non vou ser moi estrita nos tempos, pero pido por favor que teñan un límite para máis ou menos que ainda que poidan pasarse un pouco, que non sexa excesivamente ao conxunto de persoas que van a intervir. Ten a palabra inicial para defender o punto, señor Lestegas, cando queiras. Boa tarde, compañeiros, compañeiras da corporación. Boa tarde tamén ás persoas que interviron anteriormente e a todas as persoas que nos acompañan. Como saben, unha das prioridades deste goberno é mellorar as condicións de acceso á vivenda das persoas, e para isto é fundamental limitar o uso turístico do parque residencial. Se unha vivenda se dedica permanentemente ao uso turístico,
deixa de ser unha vivenda. E se centos de vivendas se destinan permanentemente ao uso turístico, hai un proceso de hotelización do parque residencial. Moitas cidades están tomando medidas para conter este fenómeno global e Compostela está na vanguarda nesta loita necesaria polo dereito á vivenda e o dereito á cidade. Dende 2015, este Concello ven realizando un traballo continuado que se plasmou na modificación do Plan Especial da Cidade Histórica en 2018 e na modificación do Plan Xeral de Ordenación Municipal en 2023. Recoñecemos o traballo feito nos dous mandatos anteriores e agradecemos a dedicación e o esforzo do persoal técnico de urbanismo durante todo ese tempo. O pasado 3 de xuño, en días sucesivos, comunicamos e explicamos a decisión deste goberno de non regularizar usos preexistentes incompatibles co planeamento urbanístico en vigor. É unha decisión fundamentada xurídicamente e coherente co noso obxectivo político de abordar o problema da vivenda. Como saben, o alugueiro turístico das vivendas non ten a consideración urbanística de uso residencial, porque non proporciona un lugar de residencia habitual ou estable. É un uso terciario, sometido, por tanto, ao réxime de comunicación previa á Administración Municipal, como sostén dende hai anos este Concello. Os tribunais confirmaron a través de numerosas sentenzas que os pisos turísticos deben ter título habilitante municipal de natureza urbanística independente da autorización sectorial autonómica. Ademais, o decreto 12/2017, co que a Xunta ordena este tipo de aloxamentos, di varias cousas moi importantes. Di que o destino como vivenda de uso turístico non é posible se está prohibido pola ordenación de usos do sector onde se atopa. Di tamén que a habilitación autonómica non exime da obriga de obter as demais autorizacións establecidas en normativas sectoriais e municipais. Di tamén que o incumprimento dos requisitos determinará a imposibilidade de continuar co exercicio de actividade. E di finalmente que en caso de incumprimento, a dirección da Axencia de Turismo de Galicia dará de baixa a vivenda de uso turístico e cancelará a súa inscripción no REAT. Pero no REAT, no rexistro da Xunta, hai centos de aloxamentos turísticos en Compostela que non teñen título habilitante municipal a pesar dos numerosos requirimentos do Concello para as dar de baixa. Por que a Xunta incumpre o seu propio decreto? En marzo de 2023, como saben, someteuse a consulta pública un texto que xerou expectativas entre os propietarios de pisos turísticos ao suxerir a regularización de usos preexistentes sen título habilitante e incompatibles coa nova ordenación urbanística. Pero isto non é xurídicamente posible. Suporía unha extralimitación regulamentaria que vulneraría o artigo 152 da Lei do Solo de Galicia e suporía tamén unha reserva de dispensa que está prohibida no noso ordenamento xurídico. Non se pode, lóxicamente, resucitar un planeamento anterior para conceder títulos habilitantes que non se outorgaron no seu día. A ordenanza que sometemos hoxe á aprobación culmina un longo proceso regulatorio sobre os usos do parque residencial e non indulta ningún piso turístico que incumpra o planeamento urbanístico en vigor. Esta ordenanza só regula a comunicación previa ao Concello do inicio dos usos de hospedaxe asimilados a vivenda previstos no artigo 107 do Plan Xeral de Ordenación Municipal co obxectivo de facilitar a súa supervisión por parte desta Administración. Un dos supostos previstos no artigo 107, o alugueiro turístico de cuartos dentro da propia vivenda habitual, queda regulado dende o punto de vista urbanístico, pero non poderá desenvolverse ata que o permita a normativa sectorial autonómica. No outro suposto, o alugueiro turístico durante un máximo de 60 días ao ano de vivendas que son a residencia habitual dunha persoa física, a comunicación previa deberá presentarse dentro do correspondente ano natural e indicando as datas exactas en que se vai exercer a actividade. Os usos asimilados só poden desenvolverse fora do ámbito do Plan Especial 1, fora da cidade histórica, por tanto, previa comunicación ao Concello, en vivendas que teñan a condición de residencia habitual e que cumpran a normativa técnica exixible. Ademais, nos edificios en réxime de propiedade horizontal deberá acreditarse que o alugueiro turístico está permitido nos estatutos da comunidade. Grazas. Grazas. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira.
Moi boa tarde a todos e a todas. Saúdos a toda a xente que nos acompaña hoxe neste pleno. Estes días, mentre se intensificaba o debate sobre as vivendas de uso turístico, eu lembreime de Mariano Rajoy e dunha das súas anécdotas máis sonadas. Daquel día onde lle preguntaron polo cambio climático e el, sendo presidente do goberno, falou do seu primo, o científico, que lle dicía que se non se podía adiviñar o tempo que ia facer o día seguinte, pois moito menos aventurar o que ia pasar en 300 anos. E lembreime diso porque esa anécdota trasladaba a imaxe dun presidente que negaba as evidencias e que, polo tanto, carecía de capacidade de anticiparse os problemas. Estábamos no 2007, ano no que xa había numerosos estudos que demostraban que o cambio climático era unha realidade. E coa sobreturistificación pasounos o mesmo, pásanos o mesmo, algo similar. Temos a evidencia petando na porta, témola aí, na Praza do Obradoiro, témola en todos os portais inmobiliarios de búsqueda de vivenda. E hoxe estamos aquí neste pleno para decidir se queremos ser como Mariano Rajoy e o seu primo disque que é científico ou non. E hoxe escribimos un novo capítulo nesta historia que comezou fai tempo, como recoñeceu o concelleiro de Urbanismo, que comezou fai 10 anos, no mandato 2015-2019, que comezou con goberno de Compostela Aberta, que soupo ver o problema que se nos viña enriba e que por iso impulsou medidas necesarias e tomou decisións valentes, que nos pasaron factura, pero que non nos arrepentimos. Compostela Aberta leva 10 anos, case 10 anos, reclamando e traballando por regular o turismo. Non perdimos a coherencia en todo este tempo, non mudamos o noso discurso neste tempo, nin cando nos acusaron de turismofóbicos, nin cando sufrimos a presión mediática, nin cando sufrimos a presión na rúa, nin agora que hai un amplo consenso veciñal. Escoitemos os veciños e veciñas de Santiago que falaron moi claro e alto estes días. E non só de Santiago, porque aquí fomos pioneiros, é certo, pero que despois viñeron moitos outros concellos e seguirán vindo moitos outros concellos, moitos outros gobernos de todas as cores políticas, mesmo tamén do Partido Popular. Aí temos Palma de Mallorca, aí temos Sevilla, aí temos Málaga, aí temos Barcelona do Partido Socialista, aí temos Valencia. Cidades que teñen en común coa nosa un problema de convivencia entre o turismo e a veciñanza, que teñen en común coa nosa as dificultades para acceder á vivenda cuns prezos asumibles e teñen en común coa nosa a expulsión dos seus residentes. E cidades nos que os seus gobernos concordan na necesidade de actuar como se fixo fai 10 anos ou non actuar como se fixo no pasado mandato no Concello de Santiago, modificando o PSON no ano 2023, sendo concelleira de Urbanismo Mercedes Rosón, co apoio de Compostela Aberta. Hoxe continuamos con aquela modificación. Esta ordenanza de usos asimilados que ven hoxe a pleno bebe daquela modificación, mas todos e todas sabemos que o debate de hoxe non é tanto polo que di este texto da ordenanza de usos asimilados, senón polo que non di. Eses usos preexistentes. O debate de hoxe quedou en evidencia estes últimos días é porque non votamos legalizar 800 vivendas de uso turístico en Santiago que estaban operando antes da modificación do Plan Xeral sen título, sen licencia municipal. Dende Compostela Aberta temos o absoluto convencemento de que esta proposta é a correcta. Temos o absoluto convencemento de que esta proposta é a mellor para os intereses xerais dos veciños e das veciñas de Santiago. Ese é o noso compromiso político, o mesmo que hai 10 anos, porque esta decisión de non facer unha amnistía aos pisos turísticos que traballaban sen licencia municipal é polo interese xeral dos veciños e das veciñas de Santiago a quen nos debemos. Moitas gracias. Grazas. Ten a palabra a señora Rosón, cando queira. Moi boa tarde a todos e a todas, alcaldesa, compañeiros e compañeiras da corporación, a todas as persoas que nos siguen por streaming e a todas as persoas que nos acompañan neste salón de plenos. Hoxe é un deses días nos que unha se pregunta se a política merece a pena. E persoalmente creo que si merece.
Despois de moitos días de ruído, confusión e máis emocións que razóns, creo que toca agora aclarar as cuestións que rodean a toma en consideración por este pleno da proposta que se somete hoxe a votación. Fai xa case unha década, Santiago comezou a vivir o auxe dunha nova modalidade de negocio que o imparable crecemento e atracción de turismo da nosa cidade propiciou a expansión desa nova realidade que viñera para quedar, as vivendas turísticas. Unha realidade que non é negativa de seu, pero que sen regulación, como toda actividade económica, xeraba un efecto perverso. máis aínda no frágil mercado da vivenda de Compostela. Ante esa realidade, os dous últimos gobernos municipais de Santiago, como responsables do presente e do futuro desta cidade, tomamos o camiño de regularizar esta cuestión. Primeiro no plan especial da cidade bella, no mandato de Compostela Aberta. A minha historia creo que máis que coñecida, e, como sabedes, a situación seguiu crecendo de maneira exponencial no resto da cidade. E por iso, no pasado mandato, baixo o goberno do alcalde Bugallo, un goberno socialista, tomouse a valente decisión de regular as vivendas de uso turístico en todo o termo municipal. Fomos das primeiras cidades en España que se atrevían. Ou poñíamos orden ou a situación empeoraría moito máis. Modificamos o plan xeral, seguindo única e exclusivamente criterios urbanísticos e, como resultado, fora da cidade histórica de todo o ámbito do plan especial, só se admite a actividade dos pisos turísticos en determinadas zonas e sempre limitados ás plantas baixas. Esa é a regulación de vivendas turísticas que se fixo nesta cidade e fixa o goberno socialista do alcalde Bugallo. Fixémola nós. Pero o proceso non finalizou coa aprobación definitiva en marzo do ano 23. O novo Plan Xeral de Ordenación Municipal, no seu artigo 120, incluía a posibilidade de desenvolver ou completar a nova normativa a través de 4 ordenanzas. E digo ben, ordenanzas en plural. Concretamente, fálase de 4. A primeira, estudar a posibilidade de regular os usos preexistentes. A segunda, autorizar usos de carácter temporal. A terceira, regularizar determinados usos comerciais e, por último, a implantación dos usos asimilados, os famosos 60 días ao ano. E isto último é o que hoxe se debate aquí. Unha alternativa contemplada no noso plan xeral e que se aborda como unha ordenanza, pero que non é máis que un trámite administrativo. Unha medida que incluímos nós, non vostede, señora alcaldesa, na modificación do plan xeral. Foi un proceso longo, arduo e non exento de custos políticos e persoais. Vostedes saben moi ben que gobernar nunca é fácil, pero aínda se fai máis difícil cando emprendemos accións que nun primeiro momento a xente non logra entender. Hoxe vemos como outras cidades de Galicia e de España seguen os nosos pases. Cidades gobernadas dende a esquerda, como na Coruña, coa miña querida alcaldesa Inés Rei, ou cidades onde goberna a dereita, señor Berea, como alcaldesa de Valencia. Vendo todo isto, o grupo socialista reafírmase no feito, porque sempre puxemos por diante os intereses xerais da cidade. Fomos pioneiros cando ninguén máis se atrevía a facelo. Vímolo na prensa destes días. Santiago pasou de máis de 900 vivendas turísticas no ano 22 ás preto de 500 que hai a día de hoxe. É dicir, recuperamos vivendas para o lugar tradicional. Ao final, o tempo nos está dando a razón. En todo este proceso, xamais contamos coa axuda daqueles que din gobernar Galicia. E máis, saltando as súas propias leis, xeraron un absoluto caos nesta cidade. O día de hoxe segue sen cumprir co seu propio decreto. A Xunta de Galicia segue inscribindo vivendas turísticas e comprobar se teñen licencia municipal. E o de incumprir non o digo eu, dino os propios letrados da Xunta de Galicia nas sucesivas sentenzas que levamos recibindo dende hai moito tempo todos os meses. Non contamos coa Xunta e, señora alcaldesa, tampouco contamos daquela co BNG. A súa atitude no pasado mandato foi clamorosamente escandalosa. Desde un primeiro momento xogou o tacticismo político e eu creo que
presenciouno pois toda a cidade. Sabía perfectamente que a regulación movilizaría pois a un grupo de afectados e alá foi vostede pois espallando promesas baleiras. Non sei o que lle prometeu os afectados, podemos preguntarlles, vostede sabe, este grupo municipal o sabe, eles tamén. Agora queren recoller o discurso, colgarse os galóns doutros e decir que vostedes están desde o minuto coa regulación, pero sabe que non é certo e que a súa abstención en febreiro do ano pasado é a clara evidencia. Pola contra, o noso compromiso coa regulación evidenciase na propia modificación do plan. Ninguén pode dubidar da nosa posición en este tema, nós tampouco. Dende o pasado venres, os meus compañeiros do grupo e eu fixemos unha profunda reflexión sobre como debemos actuar hoxe. Non negamos que sexa unha situación difícil, o é, pero temos claro que a responsabilidade de gobernar é infinitamente superior ás sinxelas promesas para contentar a todo o mundo. Hoxe absternos porque non nos gustan as formas ten exactamente o mesmo valor e o mesmo resultado que votar en contra. É o mesmo. Por tanto, como é posible non apoiar un texto que, aínda sendo un trámite administrativo, é, en esencia, unha medida socialista? Caeríamos de inmediato no mesmo que lle acusamos a señora San Martín. Por tacticismo, por propinarlle unha derrota a este goberno, o PSOE votaría en contra do seu propio proxecto. Esta é a política que queremos facer? Que sentido ten todo isto? Este grupo socialista cree que ningún. Por iso, e sendo plenamente conscientes das consecuencias, hoxe decidimos ser leais e consecuentes. Leais coa cidade, leais cos veciños, leais co que defende o Partido Socialista en España e en Galicia, e co que defendemos sempre estes concelleiros que estamos para Compostela. Debemos ser consecuentes co que fixemos e coherentes co que decimos. Fomos valentes no pasado mandato cando impulsamos unha regulación que ia xerar polémica. Hoxe volvemos a ser valentes, por compromiso e lealdade. Por iso, o Grupo Socialista hoxe votará a favor desta proposta. Moitísimas gracias. Grazas, señora Rosón. Ten a palabra o señor Berea cando queira. Sí, antes de comezar, mandar un saúdo á familia do expresidente da Sociedade Deportiva Compostela, José María Caneda, que, como todos coñecemos, pois faleceu esta mañá, e tivo ese mérito que non é sinxelo, que é o de facernos felices. Fíxonos felices a máis dunha xeración, convertindo en posible o imposible, cambiou a cidade, cambiamos todos ese xuño de 1994. Estou convencido que volveremos a facelo. Un saúdo á familia do presidente. Todos queremos o mesmo. Todos temos o mesmo obxectivo, que é un casco histórico, unha zona bella, que recupere a súa alma familiar, a súa alma residencial e a súa alma habitable. E, polo tanto, todos nos facemos a mesma pregunta. Que hai que facer para que a xente volva a vivir o casco histórico? É a pregunta que nos facemos todos, pero despois de facernos a pregunta, comezan as diferencias, porque temos respostas diferentes, solucións diferentes e estrategias diferentes. A nosa é coñecida, nós queremos utilizar a riqueza e a forza do turismo para acelerar a rehabilitación do casco histórico e para mellorar a planta residencial da zona bella, para que se entenda, aproveitarnos intelixentemente do turismo para conseguir máis e mellores vivendas rehabilitadas no casco histórico. O Partido Socialista e Compostela Aberta queren prohibir toda actividade económica relacionada co turismo porque eles creen de boa fe que así van a conseguir o mesmo obxectivo que queremos nós, máis e mellores vivendas rehabilitadas no casco histórico. Os dous modos son lexítimos. É bo en democracia que haxa maneiras alternativas de entender e de querer a esta cidade. Pero a cuestión que debatemos hoxe aquí, a prohibición das vivendas de uso turístico, ten un problema de orixe. É que o BNG e a alcaldesa mentiron. Mentiron porque antes das eleccións municipais
lle prometeron aos propietarios de vivendas de uso turístico que ían a legalizar esas vivendas. Eu traigo hoxe aquí un documento rexistrado no Parlamento de Galicia, a poucas semanas das eleccións, rexistrado polo BNG no Parlamento de Galicia, onde leo textualmente: instar a Xunta de Galicia no relativo a vivendas de uso turístico en Santiago a que inclúa unha disposición para que os titulares de vivendas de uso turístico en funcionamento con carácter previo ao mes de marzo do 21 e inscritas no REAT poidan presentar a comunicación previa de inicio de actividade e poidan optar porque lle sexa aplicado o planeamento municipal vixente no momento da súa alta no REAT. Esta PNL presentada no Parlamento polo BNG, podo repetir a textualidade, creo que a entendeu todo o mundo, curiosamente non se debateu no Parlamento, pero sí a tiñan os 700 propietarios de vivendas de uso turístico. Como non podía no pleno convencer o Partido Socialista e Compostela Aberta, sen ningún tipo de escrúpulo, rexistra no Parlamento de Galicia unha disposición para que sexa a Xunta de Galicia, saltándose a legitimidade democrática deste pleno, a que autorice pola porta de atrás a estes 700 propietarios. Goretti San Martín e o BNG mentiron a estas familias para conseguir o seu voto e quedar por diante do Partido Socialista nas eleccións municipais. E vou a decir máis, quedaron por diante do Partido Socialista por poucos votos. Eu creo que os votos destas familias, as que enganaron, foi os que lles permitiron estar hoxe aí sentados. E senón, pois estaría sentado o señor Sindo, o señor Leiceaga, a señora Mercedes ou Gonzalo. Pero vostede non só mentiu a toda a cidade, señora alcaldesa. Vostede demostrou estes días, ademais, que é unha impostora. E por qué? Porque vostede quixo facerse pasar como a protagonista e autora da ilegalización das vivendas de uso turístico en Santiago, cando é todo o contrario. Acabo de demostrar un documento que acabamos de enviar a todos os medios de comunicación que isto non era así. Nos non imos aplaudir o erro para nós da prohibición masiva de todas as vivendas de uso turístico. Nós non o imos aplaudir. Pero hai xente que si o aplaude. E se alguén ten mérito, eso é o Partido Socialista e Compostela Aberta. Nunca o BNG e moito menos a señora San Martín. Sin embargo, aí están todos estes aplaudidores oficiais. Goretti valiente, Goretti brava, Goretti proíbe. De verdade que non lle dá nin un pouco de vergoña? Porque neste tema ou vostede pide perdón ou pide disculpas ou neste tema ten que estar escondida a centos de kilómetros. Porque hoxe non imos a prohibir absolutamente nada. Hoxe non se proíbe absolutamente nada. Esta ordenanza non proíbe nada. Porque as vivendas de uso turístico xa se prohibiron hai un ano sen o voto da valiente e brava San Martín. Hoxe con esta ordenanza precisamente o que se abre é a porta a legalización de miles e miles de vivendas de uso turístico que de xeito descontrolado van a arrasar Compostela. A barra libre de boots durante 60 días ao ano é a peor das decisións posibles. E, polo tanto, como xa dixemos, votaremos en contra. Eso é o único que imos a votar hoxe. Vostede, señora alcaldesa, está aquí sentada gracias a unha mentira. E estes días deixou claro que non só non se arrepinte, senón que non ten ningún problema en demostrarse como unha impostora. Eu creo no karma, eu creo na xustiza, e se alguén chega a un cargo público, gracias a unha mentira, e que ademais se convirte nunha impostora, espero que teña políticamente os días contados. Non sei se agotará o mandato, pero Santiago non se merece estar gobernado por un partido e unha alcaldesa que nos mentiu a todos nun asunto tan importante como as vivendas de uso turístico. Grazas, señor Berea. Ten a palabra de novo o señor Lestegas. Espere que poña o tempo, cando queira. Eu quero, como non podía ser de outra forma, agradecerlle o
o Grupo Municipal Socialista, os concelleiros e concelleras socialistas, en particular a Mercedes Rosón, por suposto, coa que comparto unha idea de cidade, a súa responsabilidade, a súa coherencia, o seu compromiso co interese xeral de Santiago de Compostela, e agradecerlles que permitan culminar este proceso regulatorio ao que me refería na miña primeira intervención, que é imprescindible para garantir un efectivo cumprimento do dereito a unha vivenda digna e adecuada na nosa cidade. O Partido Popular creo que nesta cuestión, como en moitas outras cuestións que afectan o benestar das persoas, está anos por detrás. Eu creo que nesta, como en moitas outras cuestións, está equivocado. En noutros lugares onde goberna o Partido Popular, como por exemplo en Granada, están abordando modificacións de plenamento justamente co mesmo fin, e de feito, curiosamente, estamos recibindo chamadas de concellos onde goberna o Partido Popular preguntando pola forma en que estamos abordando, pola forma en que o Concello de Santiago aborda a regulación do uso turístico das vivendas e tamén dos usos comerciais, por certo. Non é certo que vai haber ningún tipo de barra libre, eso é absolutamente falso, levámoslo dicindo ao longo das últimas semanas. En primeiro lugar, porque os usos dos pedaxes asimilados á vivenda que están previstos no artigo 107 do Plan Xeral non se poden desenvolver no ámbito do Plan Especial 1, non se poden desenvolver na cidade histórica, que é un ámbito que ocupa 170,5 hectáreas, se non lembro mal, e, por tanto, un territorio bastante extenso do noso municipio. En segundo lugar, porque só poderán desenvolverse en inmobles que teñan a condición de residencia habitual, e, por tanto, tamén eso acota o universo ao que se pode aplicar esta modalidade. En terceiro lugar, porque os inmobles deberán cumprir as condicións técnicas exixibles en materia de seguridade contra incendios, seguridade de utilización, accesibilidade universal e demais requisitos que establece o Código Técnico de Edificación, como non podía ser de outra forma. En cuarto lugar, porque haberá que acreditar a compatibilidade do alugueiro turístico coa normativa da Comunidade de Propietarios en caso de edificios en réxime de propiedade horizontal. Por tanto, é unha cuestión que está suficientemente acotada dende un punto de vista xeográfico, técnico e administrativo como para que non seña unha barra libre. A nos tocounos xestionar unha cuestión que non é menor, que é a cuestión das expectativas que se crearon no seu momento en marzo de 2023, con esta posibilidade de regularizar usos preexistentes incompatibles coa nova ordenación urbanística, e creo que abordamos esta cuestión, que, insisto, non é unha cuestión menor, decidindo e comunicando de acordo co marco xurídico en coherencia cun obxectivo político claro de protexer o dereito á vivenda, que non se regularizan pisos turísticos en título habilitante que non cumpren a normativa actualmente en vigor. É unha decisión, consideramos, importante, imprescindible, necesaria, fundamental, valente, lóxica e coherente que adoptou, sí, este goberno para culminar un traballo efectivamente iniciado en 2015 e que se realizou a través de dous mandatos distintos. Eu creo que é moi positivo que as tres forzas progresistas desta cidade completen un longo ciclo de regulación que culmina hoxe con esta ordenanza que regula unha cuestión específica, efectivamente, que estaba pendente e que deixa fora calquera posibilidade de indulto a pisos turísticos que carecen de título habilitante e que non cumpren as determinacións do planeamento urbanístico en vigor. Grazas. Grazas. Ten a palabra a señora Rozas, cando queira. Nestes días asistíamos en diferentes declaracións públicas a unha verdadeira cerimonia da confusión da que acaba de facer mostra o voceiro do Partido Popular, Borja Verea, na súa intervención. É certo que o Partido Popular defende e defendeu a mesma postura desde o principio, desde os últimos 10 anos, mas penso que non se debe confundir a coherencia coa obstinación ou coa terquedade. Non é bo ser Rajoy negando o cambio climático, señor Borja Verea. Non é bo negar as evidencias. E o Partido Popular de Santiago nega as evidencias. E quedase, eu digo sinceramente, nunha visión de pasado. E mentres o seu partido, mentras vostede como voceiro nega as evidencias, noutros lugares o Partido Popular sí que abre a man a regulación das vivendas de uso turístico. Faino, de feito, ali onde goberna. Mire vostede a coherencia. A obstinación, señor Borja Verea, faille a vostede de cesar para Santiago que Santiago cesa unha Roma en branco e negro, que xa non está, que xa non é. Porque ata eso
ata Roma tamén regulou o turismo sen control. Señor Berea, vostede dicía estes días nas súas intervencións públicas que quería que un Santiago máis universal, máis aberto, máis seguro de si mesmo, e nós estamos tan seguras de Compostela, desa Compostela que queremos, que sabemos que Santiago non pode limitarse a ser un escenario de cartón pedra. Non pode limitarse a iso que o que vostede propón. Nós sabemos do potencial que ten esta cidade, moito máis alá do seu sector turístico, do talento que teñen os seus veciños e as súas veciñas. E temos tanto orgullo de Picheleiro, temos tanto orgullo de Santiago, que non lle poñemos límites á nosa cidade. Cidade na que queremos que siga sendo nosa. E por iso, señor Berea, ademais, vostede, hoxe aquí, minte. E minte cando di que esta ordenanza que hoxe traemos ao pleno, a ordenanza de usos asimilados, ten como obxectivo que Santiago se encha de milleiros de vivendas turísticas durante 2 meses o ano. E sabe ben que minte, vostede tivo acceso á información, tivo ben acceso ao expediente. Sabeo tamén que por iso non vai votar a favor, porque se o que hoxe trouxéramos aquí permitir a barra libre, como vostede dixo, para os pisos turísticos, vostede votaría a favor, que sempre foi o que defendeu. E aí están as súas declaracións públicas na hemeroteca. Sempre defendeu barra libre para os pisos turísticos. Mesmo no casco histórico, sempre dixo que Santiago podía ter máis pisos turísticos, que non son ningún problema. Entón, non nos veña hoxe aquí a acusarnos precisamente a nós. Do contrario, que como ben dixo na súa intervención, Compostela Aberta sempre foi coherente e sempre defendeu a regulación das vivendas de uso turístico. E por iso facilitamos tamén a modificación do PSOE no mandato anterior. Teño que agradecerlle a súa valentía ao Grupo Municipal Socialista, en especial a Mercedes Rosón, a súa valentía que non só a demostra hoxe, senón que a demostrou no pasado, e tamén a súa demostración de antepoñer os intereses xerais dos veciños e das veciñas de Santiago ante calquer interese de outro tipo. Vou rematar xa, eu sei que este pleno xerou unha enorme expectación e creo que hoxe lanzamos unha mensaxe moi poderosa, que é esa aposta clara e contundente por un novo modelo turístico e por ser responsables cos nosos veciños e veciñas, antepoñendo sempre o interese xeral e apostando por reivindicar que non somos turismofóbicos, pero que queremos é unha cidade para vivir. Moitísimas gracias. Grazas polo Partido Socialista ao señor Muiños, cando queira. Sí, gracias, alcaldesa. Gracias tamén a todas as persoas que interviñeron ao comenzo deste pleno e unirnos ás palabras do señor Berea para darlles o noso máis sentido pésame a toda a familia de don José María Caneda. Esta fin de semana, de voráxine de despertar de certa consciencia social, fixo que moitas asociacións veciñais, o tecido cultural e representantes de diferentes institucións e sectores, así como a veciñanza en xeral, manifestase unha opinión que compartimos as concelleiras e concelleiros do Grupo Municipal Socialista. E é que non debemos vacilar nos pasos adiante en política de vivenda, non debemos ceder a presións. Así xo entendimos no 2023, cando nós o aprobamos, o goberno de Sánchez Bugallo, pois esa modificación do plan xeral que limitaba as vivendas de uso turístico. Fixémolo convencidos e convencidas de que era o que había que facer, a pesar de todo tipo de presións. Tendo claro que, como decía Mercedes, as BUTs non son o único problema de vivenda, pero os datos están aí. Mentres no resto de grandes cidades de Galicia o número de vivendas turísticas seguiu incrementándose, en Santiago freou en seco, por unha modificación do plan xeral, no que aí sí que o teño que decir alto e claro, a alcaldesa, non poidemos contar con vostede. Hoxe complétase en parte ese proceso, seguramente con máis rebumbio do necesario. E creo tamén que debemos facelo deixando a porta aberta para posibles melloras no futuro. Pero que hoxe votamos é unha medida socialista, un trámite administrativo que completa esa medida socialista. Estou seguro, alcaldesa, que estes días tenlle pesado moito aquela abstención súa en febreiro de 2023. E aquí se demostra, aquí o estamos a amosar. Nosa diferencia de vostede non nos imos poñer de lado. Dentro duns anos queremos poder decir que fixemos as cousas ben.
as 6 concelleiras e concelleiros do Grupo Municipal, do que teño a honra de ser portavoz, sempre poremos o interese xeral da nosa cidade por diante. Así o fixemos ata agora, e así seguirá sendo, por enriba de intereses partidistas, por enriba de intereses particulares, e sempre con coherencia co que defendemos e co que lle dixemos a veciñanza que íbamos facer. Se alguén pensaba que íbamos caer no obstrucionismo ilóxico que tanto criticamos no pasado mandato, estaban moi equivocados. Dixémolo dende o principio, non imos ser un obstáculo para un trámite administrativo. Nunca variou a nosa posición. Nunca pensamos en ir en contra do que nós mesmos puxemos en marcha. Nós, como xa dixo antes a miña compañeira Mercedes, estamos aquí para velar polos intereses das nosas veciñas e veciños, aos que representamos como concelleiras e concelleiros de Santiago de Compostela. E por eso, hoxe, imos votar sí e unidos, de forma decidida, de forma valente e de forma moi responsable. Grazas. Grazas, señor Muiño. Quenda para a réplica para o señor Berea, cando queira. Sí, moi brevemente para respostar o BNG de Compostela Aberta. Dixen na primeira intervención que todos queremos o mesmo e que todos temos o mesmo obxectivo. Un casco histórico que recupere a súa alma familiar, residencial e habitable. E que todos nos facemos a mesma pregunta. Como facemos para que a xente volva a vivir no casco histórico? O que dixen tamén é que temos estrategias, camiños diferentes. O Partido Socialista e Compostela Aberta apostaron por un que eu respeto, aínda que non comparto. É o que dixen e o que intentei explicar. E nós teremos outro modelo alternativo para conseguir que o casco histórico sexa máis habitable e máis familiar, que supoño, entendo, que vos non compartides. Nos entendemos que toda esa riqueza que xera o turismo podemos e debemos condicionala, redirixila, a facilitar a rehabilitación e, polo tanto, a xerar máis vivenda residencial e rehabilitable. Ninguén se cree que nos queramos a barra libre de vivendas de uso turístico. Ninguén se cree eso. É certo que nos dixemos que o casco histórico é precisamente o punto clave onde as vivendas de uso turístico ben reguladas, ben dirixidas, ben limitadas, ben condicionadas, poden permitir, poden facilitar e poden mellorar a rehabilitación do casco histórico que despois de 10 anos de prohibicións é un dato obxectivo se está caendo a trozos. Dous modos lexítimos de entender e de querer a cidade. O que sí critiquei, e non o vou a volver a facer, é a mentira e a impostura do BNG nesta cuestión. Grazas. Vou facer uso da miña intervención final. Primeiro voume sumar tamén as condolencias polo falecemento de José María Caneda, a transmitir unha forte aperta á súa familia, ás súas amizades e saudar as persoas e colectivos que hoxe quixeron achegarse aquí a escoitar, a deixar escoitar a súa voz. Está claro que as súas palabras e tamén a importancia que isto ten na cidade dá boa conta de que isto non é unha cuestión sinxela, que non é fácil, non, a súa abordaxe desde unha perspectiva global. E creo que hai que recoñecer antes de máis nada que o problema da vivenda é dinámico, que muda conforme pasa o tempo e que as normas teñen que adaptarse a cada momento particular para responder ás necesidades da maioría. Este goberno ten un obxectivo claro, mellorar as condicións de acceso á vivenda en Santiago. Para ese fin estamos traballando con diferentes medidas e somos conscientes de que é un asunto complexo, que require accións decididas e accións diversas. Facémolo cun goberno único, onde se dan debates, onde se piden informes, onde se dan argumentos, onde se busca seguranza xurídica e onde se toman decisións. Sobre as expectativas que se puideron crear, eu con total honestidade, todas as organizacións presentes neste pleno tivemos a vontade de estudar se era posible regularizar algúns usos anteriores á modificación naquela altura, algúns usos. Defendemos daquela, e facémolo agora, que as BUT non son a causa de todos os problemas da vivenda, mais que evidentemente a súa proliferación sí que os intensifica, polo que compre regulalas e limitalas. Eu defendín no seu día incluir unha disposición transitoria na modificación do pexón,
Mais o certo é que a situación no momento en que se debateu a modificación e a actual son diferentes, e iso só explicamos públicamente. Porque desde o punto de vista xurídico, daquela que habían opcións para a ordenación e agora o texto está aprobado en vigor. Daquela podíase establecer algún tipo de transitoriedade, mas esta opción desapareceu ao ficar aprobada a norma. Así que co pexón actual en vigor non é posible a regularización de usos preexistentes. Unha análise rigorosa e sólida realizada polos servizos xurídicos municipais así o corroborou. Así que, bueno, o certo é que, postos a falar de incoherencias, o certo é que o Partido Popular, que lle parecen moitos días 60 días de uso turístico, pero ás veces parece que o que queren é o ano enteiro. En Santiago piden, sí, prácticamente esa barra libre, en outras cidades, Madrid, Valencia, Mallorca ou Sevilla, ponse en marcha para limitar este uso. Por certo, o Partido Popular mentiu acusándome xustamente de prometer esa legalización, decían, de casi 1000 vivendas de uso turístico e foi desmentido pola propia representación das BUT. Nunca houbo tal promesa. Pero hai outro punto de vista, o punto de vista dos efectos sociais e económicos, e non podemos obviar neste momento o aumento de vivendas de uso turístico que se foi producindo, nin a alza que experimentou o prezo da vivenda. Por suposto, que eu creo que para todo o mundo é entendível que é lóxico empatizar con persoas que quixeron buscar un complemento para a súa economía e que se deixaron guiar pola confusión creada pola Xunta de Galiza, incluindo no REAT vivendas sen título habilitante municipal. Así que, xa para rematar, quero agradecer ao PSDG e PSOE o seu apoio a esta ordenanza que culmina un proceso iniciado xa noutros mandatos co obxectivo de primar o uso residencial na cidade e de consolidar un marco de estabilidade normativa para os vindeiros anos. Agradezo de maneira especial a súa responsabilidade, a vosa responsabilidade, compañeras e compañeros do PSDG, con esta cidade. De tal maneira exactamente igual que sei que o fará unha parte moi relevante da veciñanza que estivo falando durante estes días. Así que con este agradecemento rematamos e procedemos á votación, señor secretario. Aprobación inicial do proxecto da ordenanza que regula a comunicación ao Concello de Santiago de Compostela dos usos de hospedaxe asimilados á vivenda. Votos a favor, grupos municipais, BNG, Compostela Aberta e Socialista. Votos en contra, Grupo Municipal do Partido Popular. Abstencións non hai. Apróbase a ordenanza. Pois damos por rematado o pleno. Moitas grazas a todas as persoas pola vosa asistencia.